A Plataforma en Defensa da Ría de Arousa dá un ultimátum á Xunta de Galicia. Acompañada por todos os colectivos que se opoñen á reactivación da mina de Touro, anunciaron que dan 10 días á Administración Autonómica para que lles entregue a documentación solicitada. Si en 10 días non nos dan acceso a esa documentación, iremos ao xulgado, porque como se está conculcando un dereito fundamental, pois podemos interpoñer un contencioso administrativo pola vía de urxencia e que terá o prazo máis breve. E tamén como acto de denuncia. Os colectivos presentaron 2 escritos no Concello de Vilagarcía volvendo a reclamar a documentación e exixindo á Valedora do Pobo que tome medidas ao considerar que se vulneran os seus dereitos fundamentais. Pedíndolle que declare hostil a Consellería e pedíndolle tamén que, de acordo coa lei, solicite que o superior xerárquico do delegado territorial da Coruña e do director xeral de Minas, señor Taoces, tome as medidas disciplinarias. A pesares de que xa se cumpre case un ano dende a súa primeira solicitude, ata de agora só puideron acceder a unha parte dos documentos trasladándose ata a Delegación Territorial da Consellería de Industria da Coruña. Alí non puideron facer ningunha copia nin anotación. A ameaza está aí, entonces despois nós o que entendemos que nos siguen tomando o pelo. Estamos solicitando unha información para valorar si realmente estamos expostos a un risco ou non. O que non se pode xogar é co traballo de máis de 30.000 persoas que viven directamente do marisqueo, da acuicultura ou da agricultura. Desconfían ademais que detrás desta falta de transparencia poidan existir cuestións que a Xunta prefira manter ocultas.